O Parlamento de Galicia viviu unha nova sesión de control ao Goberno marcado polos reproches da oposición en materia de sanidade, vivenda e enerxía e pola defensa da xestión feita polo presidente da Xunta. O Pazo do Río volveu a acoller unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia, momento no que os partidos da oposición puideron aproveitar para lanzar preguntas ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afondando así en temáticas que actualmente preocupan na sociedade. O portavoz do PSOE de Galicia, José Ramón Besteiro, foi o encargado de iniciar o pleno un día máis. O portavoz socialista acusou ao actual goberno galego de estar utilizando a confusión e a desinformación como principal forma de mandato. Alega que en áreas como a sanidade, a vivenda pública ou a enerxía, entre outras, os bulos non fan máis que aparecer expandidos polos populares. Dependencia, economía, enerxía. De cada problema, en vez de atopar unha solución, vostede monta unha confrontación e monta unha guerra. Non cree que despois de 17 anos que leva vostede no subido ao coche oficial e vai a facer 4 desde que é presidente da Xunta, Galicia non merece un goberno que non a trolee. Na súa resposta, o rexedor galego Alfonso Rueda defendeu as actuacións levadas a cabo polo seu goberno, alegando ademais o apoio co que conta por parte da cidadanía. Afirma que o seu mandato é, ante todo, serio e riguroso. Mire, este é un goberno serio, este é un goberno riguroso e este é un goberno que se toma as súas responsabilidades con moita firmeza. E dende a firmeza, a seriedade e a rigurosidade, lle digo que cada vez é máis difícil tomalo en serio a vostede cando fala de xestión dos servizos públicos e cando fala de bo goberno. Por outra banda, a portavoz do BNG, Ana Pontón, afondou no campo enerxético. Acusou ao Partido Popular de apostar por la enerxía eléctrica, deixando así de lado a riqueza eólica coa que conta Galicia. Asegura que moitas familias actualmente están pasando frío por non poder pagar as facturas das eléctricas. Señor Rueda, vai tomar exemplo ou vai seguir gobernando para as eléctricas, baixándolles os impostos e regalándolles millóns de euros? Porque, mire, o que non é normal é que en Galiza pague o enorme custe social e ambiental sen recibir nada a cambio. O contrario, grazas ao Partido Popular en 2020, os galegos e galegas pagamos a luz máis cara que o resto do Estado. E o que tampouco ninguén entende é que, sendo un país que ten riqueza enerxética, teñamos a miles de familias en pobreza enerxética que pasan frío no inverno porque non poden pagar esa factura da luz. O presidente, ante isto, defendeu a súa postura poñendo en valor as modificacións do canon eólico. Señora Pontón, eu digo sempre, é moi difícil discutir con datos ao choo, inexactitudes, pero xa o de hoxe moito. Supoño que o eixo principal da súa pregunta, ahora falaremos do demais, ademais vostede o dixo, só este ano a modificación do canon eólico vai supoñer unha perda de non sei cantos millóns de euros. Alguén dos que lle prepara a pregunta lle dixo que o artigo 64 da Lei de Acompañamento di que esa modificación está suspendida e que non entre en vigor en todo o ano, señora Pontón. Entérese un pouco, por favor. Un pleno parlamentario que pechou con moitas tensións, pero sen solucións.